Como en anos anteriores, os Reis Magos chegarán ao porto de Ribeira por mar a bordo das embarcacións da Real e Ilustre Cofradía da Dorna, pero non será dali de onde saia a comitiva, senón que as súas maxestades irán a pé ata a Rúa Canarias, punto de partida da cabalgata. Estará integrada por 10 carrozas e unhas 300 persoas. A cabalgata vai estar formada, composta por 10 carrozas. 3 delas son as carrozas nas que irán as súas maxestades. Vai haber tamén unha carroza da Estrela de Belén e 6 carrozas de temática infantil que este ano van a xirar en torno ao escritor Julio Verne e os seus libros. Van a ser un total de 175 nenos, pero a comitiva total, pois ao final serán alrededor de 300 persoas, porque contaremos, ademais de nenos e nenas participantes nas carrozas, contaremos con distintas agrupacións e compañías que se encargarán de encher de música, luz e animación, pois todo o percorrido, non? O percorrido será máis longo que en anos anteriores, posto que chegará ata o Paseo das Carolinas e rematará na Praza de España, onde terá lugar a recepción dos Reis. Haberá ademais un Belén vivente a cargo da Asociación Alfaia e un espectáculo pirotécnico. Durante a recepción cos nenos, os Reis Magos van a ter unha serie de agasallos para os máis pequenos ata que finalicen existencias. Durante todo o percorrido vanse facer en 3 puntos espectáculos pirotécnicos de pequeno índole e despois, unha vez finalice o percorrido na Praza de España, haberá un espectáculo de maior envergadura. Durante o percorrido repartiránse 2.500 kilos de caramelos sen glute.